seguirá PSOE e esperemos que fan un bo traballo de oposición, pero os cidadáns escolleron que estuveran nesa posición, precisamente, na oposición. O 53,13% dos sondaxos é a porcentaxe idéntica a obtida en 2016. En 2016 gobernaba en España o Partido Popular, en 2020 o goberno a nivel de España non era do Partido Popular, e a pesar disso, que tamén ten a súa influencia electoral, pois estamos na mesma porcentaxe, idéntica. O deputado menos que conseguimos nestas eleccións é como consecuencia do xogo da Lei DONT e da desaparición prácticamente da terceira forza do lado da oposición, que era En Marea. Eses 24.000 votos de En Marea que en gran parte foron a parar ao BNG e que fai que non se dividira o voto da esquerda e, polo tanto, pois que houbera a posibilidade de que perdéramos ese noveno escano, porque o esforzo